Creo que son cousas antigas que usaban os nosos avós. Pero como se empregaban? Eu nunca vi cousa igual. Ola, veño contarvos cousas sobre os trebellos do barco de Valdeorras e Tribes. Preparados para unha viaxe ao pasado? Sí! Pero, que son os trebellos? Trebellos son ferramentas antigas que se usaban cando non había internet nen máquinas modernas. E tamén se utilizaban para os campos e as casas. Sabedes como o bisavó Isauro era fiador? Tocaba este chiflo para anunciar que chegaba á aldea. De verdade, que emocionante. Como era o traballo do teu avó? Contámonos como traballaban. Pois o meu bisavó viaxaba por Galicia ata Castela na súa bici cunha roda de afiar enganchada nela e cando chegaba á aldea anunciaba con este chiflo a súa chegada e a xente levabanlle oitelos de soiras para afialos. Que traballo tan curioso. E tocaba unha melodía co chiflo? Sí, tocaba un asubío que todos recoñecían e todos saían das súas casas cos coitelos na man. E como facía para afiar? Pois montaba a súa roda de afiar que funcionaba a pedal. Tiña que pedalear para que a roda xirase e mentras afiaba os coitelos había unha pedra que xiraba. É pensar que este chiflo podía anunciar tantas cousas. Sabedes que neste libro hai unha foto do meu bisavó Isauro? Queremos vela. Esta é o recordo da miña familia. Que historia tan bonita! Parece un trebello para soprar aire. Isto chamase fogo e utilizábase para avivar o lume. Mira, podes por os magos e ao apretar o aire sae por a boquilla estreita. Perfecto para a lareira. Que interesante! Nos tempos antigos o lume era fundamental. Servía para quentarse, cociñar e alumar. Tamén se usaba en fábricas de ferreiro. Era moi útil nas cociñas con forno de leña. Parece moi sinxelo de usar. Que importante que é frío. Eu creo que unha fol axudaba moito co lume. Hoxe non lle damos importancia porque tenemos calefacción e electricidade. Sí, pero isto é un exemplo perfecto de como as ferramentas sinxelas podrían solucionar problemas moi importantes. Parece un trebello moi sinxelo, pero era ben importante. Estaban feitos de coiro e madera. Eran moi resistentes. Imagíname as nosas avós utilizando o fol. Que recordos. E se ese lume se apaga, ahora sabes que facer. Usar un fol e soprar con forza. Un faro antigo. Sí, eu vexo moitas iguais na casa da miña avó. E como pasaba o ferro? Tiña que poner a lume con unha estufa quente para quitar a gas. E despois pasaban o ferro pola roupa para empezar a ver lisa. Que calor debe dar iso. Imagino que deberían tener moito cuidado para que non quemase. Sí, pasar o ferro non traballo ben duro, pero a roupa quedaba perfecta. Pois a roupa non sería a mesma sen todos estes trebellos. Cando un xa se traballaba tiña que ser moi habilidoso. E ten moita paciencia tamén. Fixeron moitas roupas fermosas. Quero ser sastre. Las había as teas é moi bonito. Eu tamén, pero mellor que nos ensinen primeiro, non vai a ser que queremos endelos cas agullas. A miña avó estaría moi feliz de ver todas estas ferramentas. Mirad este molde caldado, pero que será todo isto? É un molde para facer ladrillos. Hinchaino de barro, secaban no sol e servía para facer casas.
Entón, cada ladrillo tiña que facerse a man. Que paciencia! E isto te parece un pouco unha chava? É un soprete de fontanería antigo! Servía para quentar os metais e soldar! Uf, que perigoso debía ser. Menos mal que os de hoxe son máis seguros.